A Asociación Arousa Moza foi unha das organizacións beneficiadas coas axudas do programa da Xunta de Galicia Iniciativa Xove. Co apoio da Administración Autonómica, a asociación puxo en marcha Arousa Inspira, unha iniciativa coa que deron a coñecer a comarca do Salnés a 82 mozos de diferentes partes de Galicia e España e de outros 5 países. Sí, durante estas 2 semanas, pois en total 82 participantes dende Romanía, Turquía, Ucraína, Polonia, Italia, Portugal e España. O curso da semana pasada foi sobre emprendimiento, oportunidades laborais, como elaborar un currículo, afrontar unha entrevista de traballo, e o desta semana foi para promover a participación da mocidade nas eleccións. A asociación ten a súa sede agora mesmo en Vilanova de Arousa, aínda que a maioría de actividades se realizan en Vilagarcía. Dende o Concello vilanovés destacaron as actividades integradoras que realiza a asociación e os invitaron a permanecer e realizar máis actividades en Vilanova. Aunar, hermanar y que convivan chavales de distintos puntos de nuestra Europa, ¿no? Entonces, bueno, pues es un proyecto que ya desde la Unión Europea siempre se ha promovido las relaciones interestatales y, bueno, pues decirle a la consellera que lo están haciendo muy bien, los chavales lo están haciendo muy bien, están consiguiendo los objetivos siempre y que espero que siga haciéndose durante mucho tiempo. Dende a Xunta valoraron moi positivamente a iniciativa levada a cabo por Arousa Moza, destacando que son un exemplo á hora de realizar iniciativas que dinamizan a xente moza. Se falamos con todos os que integran unha entidade como é Arousa Moza, sabemos que eles pois dan na diana, acertan con esos programas que a xente moza quere e o que hai que facer agora é apoialos, que sigan poñendo en marcha iniciativas nas rúas, que os sigan trasladando e que continue ampliándose. Esta entidade non solamente facendo en Vilagarcía de Arousa, senón, como decía o alcalde de Vilanova, que tamén veñan a esta vila e a outras vilas do noso redor a poñer en marcha máis proxectos. Aproveitando a visita, a Xunta promocionou a nova liña de axudas que sairán este ano dentro do proxecto Iniciativa Xove, cuxa inscripción remata o vindeiro 13 de xuño. Dende Arousa Moza adiantaron que se volverán a presentar cunha nova iniciativa.